Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Tal amigos, bueno, con un tempiño fresco en Montevideo, 15 grados de temperatura a esta hora da mañán, con unha máxima de 24. Na capital de Galicia, en Santiago de Compostela, teñen 12 grados de temperatura con chubascos. Dentro dun rato iremos hasta Galicia tamén. Saludamos a Francis, que está aquí comigo, que me acompaña. Moi bons días. E que che parece, Francis, se dedicamos esta audición de hoxe, 4 de maio, a que é o Día das Nais en España, dedicarlo a todas as nais españolas que residen no Uruguai, e máis as outras, por supuesto. A todas ¿verdad? as nais. Bueno, pois con eso empezamos con esa música tradicional de Galicia. Recollemos do xornal galeguista Nós Diario un artigo que firma Manuel Bragado, mestre e autor de libros infantiles, a máis de licenciado en Ciencias da Educación pola Universidade de Santiago, que baixo o título de Salvar a Lingua comenta o seguinte: non comparto a idea de facer un concurso entre persoas expertas como o convocado pola Consellería da Lingua coa intención de salvar o galego do que semella plácida extinción. Unha vez erradicado da escola e da transmisión familiar. Pero tampouco aplaudo, di o autor, as posicións galeguistas que diante da incapacidade do sistema asumen como alternativa un modelo de educación lingüístico privado para os nenos e nenas. Sin embargo, comprendo as dúas posicións, di o autor deste artigo, no momento actual onde hai políticas públicas activas co noso idioma materno. Con todo, o futuro do idioma continúa residindo na súa resiliencia para xuntar vontades e compromisos dentro da familia, para deste xeito construir argumentos sólidos na defensa da educación lingüística nos patios, nos xogos, na casa e nas aulas escolares. Chamar polo enterrador da lingua, como fan algunhas voces, é inadmisible ao tempo que, por fortuna e por agora, non é necesario. Asumir, como afirman outros agoreiros, como inevitable o modelo irlandés de unha Galicia sin lingua de seu, tampouco é unha posición nin realista nin esperanzadora para a causa da nación e do horizonte do seu goberno. Tócanos asumir a posición máis incómoda para salvar o rico patrimonio da lingua e do propio país. Coidar, tremar e conservar as propias forzas e transformar con intelixencia as debilidades en novas oportunidades que seguramente irán acontecendo, porque un pobo sin lingua propia, carece de presencia, pero tamén de identidade. É como un náufrago no medio do océano. Pero o galego, de momento, sabe levar o rema do idioma e voga en boa dirección. Non se dá terriña
Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, son as 9:10 da mañán aquí en Montevideo, un Montevideo soleado, e as 2:10 da tarde en Galicia. Quixera empezar a entrevista de hoxe, aunque nos dolle un pouco a todos, con un titular que publica La Voz de Galicia, o diario galego La Voz de Galicia, e que di así: a violencia entre mulleres de máis de 65 anos impacta casi o doble en Galicia que no resto de España. Inda que temos falado moito deste tema, poucas veces o tratamos con fundura a violencia de xénero. Esa lacra que causa daño, sufrimento físico, sexual e emocional a unha persona. Un problema con distintas manifestacións, verdad? A nosa entrevistada de hoxe, Guadalupe Vázquez Formoso, maestra, escritora, licenciada en Filoloxía Inglesa, unha maestra galega nacida en Carnota, pero reside en Cee, onde exerce de magisterio. É autora de unha novela titulado A Voz Silenciada, unha novela que conta co apoio da Xunta de Galicia a través da súa Secretaría Xeral de Lingua. O tema é moi delicado, verdad? Pero, como ela escribe, dice, bebe da realidade que moitas mulleres viven en silencio. Guadalupe, bos días, benvido a esta audición de Sempre en Galicia. Bos días dende Montevideo e boas tardes dende a terra. Moi bo día, é un honor para min recibir esta chamada dende alén dos mares, dos nosos irmáns de Uruguai. Moitísimas gracias por esta entrevista, queridos orientales. Moitas gracias. Guadalupe, vamos a falar do teu libro, A Voz Silenciada, pero o día 2 deste mes celebrouse, tuvo lugar o día do acoso, contra o acoso nas escolas, nas escolas de todo o mundo, no? O libro internacional do acoso. Tes un libro feito, Alicia no laberinto das sombras, que precisamente refírese a este problema, verdad? Sí, exactamente. Bueno, con este libro último, A Voz Silenciada, igual que cos anteriores libros que teño publicado, o que acaba de mencionar de Alicia no laberinto das sombras, o que pretende dar voz a problemas que son cousa de toda a sociedade. Eu non ofrezo, por suposto, solucións máxicas nin respostas fáciles a nada, senón que simplemente pretendo abrir espazos de reflexión, sensibilizar e dar visibilidade a estes problemas que, por desgracia, son demasiado frecuentes. No caso de Alicia no laberinto das sombras, de Editorial Belagua, trato o tema do acoso escolar. Precisamente hai 2 días, o 2 de maio, foi o Día Internacional contra o Acoso Escolar. Bueno, hoxe, primeiro domingo de maio, é o Día da Nai aquí en España, así que, bueno, tamén é un día indicado para falar do tema que trato en A Voz Silenciada, que é a violencia de xénero. Claro. Bueno, sí, exacto. Guadalupe, pode un neno acosador chegar a ser un futuro golpeador? Sí, pódese cambiar perfectamente de ser acosador a ser acosado, de ser vítima a ser verdugo. Moitas veces, bueno, non se saben as causas, eso xa cousa de psicólogos, analizar a situación de cada neno en cada casa, quizáis veña por problemas familiares, quizáis pois porque simplemente a natureza humana moitas veces é cruel, vemos a crueldade nos nenos é simplemente por diversión, non se sabe as causas que pode haber detrás, pero sí, por suposto, un neno acosado pode pasar a ser un neno acosador.
E de feito ocorre nos colexios, sucede, non vou dicir con frecuencia, pero sí que sucede. Coñezo casos de feito, sí. Bueno, mira, a túa novela, A voz silenciada, sale ao prelo cando aínda estaba saindo os escaparates nas librerías Aliza no labirinto das sombras. Como recibiron os maestros e maestras e os pais este libro teu? Pois a verdade é que reaccionaron moi ben, bueno, tanto na primeira presentación acudiron, bueno, viñeron un montón de nenos, de rapaces cos seus pais, tamén porque eu traballo no cole Manuel Arrial Mouzo de é unha vila que está cerca de Fisterra, na Costa da Morte. Explico porque estades en Uruguai, claro, é normal que non saibades onde está pero Fisterra pois é máis sonado. Sí. Por eso sempre aludo a Fisterra, que estamos moi cerquiña, e todos na Costa da Morte. E moi ben, a verdade é que tuvo moi boa acollida no cole, fixen varias presentacións tamén ali, os nenos moi participativos, porque é un problema que se dá, por desgracia, en todos os centros educativos, moitas veces en silencio. Igual que o tema da violencia doméstica, pois sufrese en silencio, as vítimas sufren e calan, aínda que actualmente hai menos tolerancia social cara a violencia en xeral, pois son moitas as vítimas que soportan a violencia, sexa do tipo que sea, nun alto grau. Isto ocorre pois en todas as clases sociais, todas as religións, niveis educativos, e así as cifras seguen sendo alarmantes, por desgracia. Sí, dice... tanto nun caso como noutro, sí. Hai quen dice que a violencia de xénero non se soluciona nos xuzgados e non nas escolas. Por suposto, eso parte xa da infancia. Eso son cousas que non se aprenden de adulto, porque de adulto se tes uns valores que non che inculcaron ou algo que vistes na casa, ou unhas actuacións, unha forma de proceder no teu ámbito doméstico de neno, eso mellor, por suposto, pois pode ter repercusión na idade adulta. Todo isto parte da escola e da casa, porque nós estamos para formar os profes, pero tamén para inculcar valores, pero na casa é fundamental tamén que inculquen eses valores, porque somos todos. Por eso sempre digo que tanto un tema como outro, a violencia de xénero, o acoso escolar, todos esos temas son problemas sociais, son problemas de todos, non solamente dos víctimas que sofren esas situacións, non, é un problema de todos nós, de toda a sociedade como conxunto. Sí, por suposto. Guadalupe, tú veches unha nenez criada entre dous mundos, un en Estados Unidos, verdad, onde a túa nenez pasáchela ali, e outra en Galicia, dúas sociedades realmente moi distintas unha da outra, pero cos mesmos problemas en este caso, verdad? Sí, de feito, eu, bueno, sen ser moi consciente, a verdade, pois tamén sufrín pois o acoso escolar en grau moi baixiño, pois simplemente comentarios, porque claro, non era de ali, e tiña unhas gafas moi grandes cuns cordóns que daquelas se levaban aquí en España, cordóns que caían polos lados da cara. Bueno, todo iso se presta, era unha nena moi tímida, moi retraída, e todo se presta pois a comentarios e tal. A min non me afectou en particular demasiado, primeiro porque tampouco fun demasiado consciente, e segundo pola miña forma de ser, que realmente tampouco lle fixen moito caso. Pero bueno, sí, falando de Estados Unidos, debido á migración galega, hai presencia de galegos en todo o mundo. En Estados Unidos non é unha excepción, igual que en Uruguai. Bueno, en todo o mundo é como di a canción ata na lúa, non? Hai un galego na lúa que é veciño de Ferrol, como di a canción. Guadalupe, a túa obra literaria empeza no ano 22 en un temparada, verdad? Contanos un pouquiño esos famosos contos de Saltarín que tiñas, que tamén se traduciron ao inglés, verdad? O inglés son non é que se traduciran, son libros bilingües que están pois na mesma páxina, pero en cores distintas para distinguir o idioma, pois está en galego e abaixo pois está en inglés. E todo parte dunha necesidade que eu teño como docente. Eu imparto nas etapas de educación infantil para os máis pequeniños e tamén en educación primaria.
Claro, claro. Eu necesitaba libros que fagan que os nenos se movan na aula, porque os nenos non poden estar estáticos 5 ou 6 horas ali sentados, eso é un castigo, eso é antinatural. Entón eu dixen, bueno, a ver como fago para poder contarlles un conto, pero un conto que sexa interactivo, que eles se movan, que fagan que se movan de distintas maneiras. Pois imos facer como que voamos, imos camiñar para atrás, imos correr, imos xirar, etcétera, etcétera, ou dar pasos de xigante, etcétera. E claro, eu preguntei en librerías, en bibliotecas, non me decían, sí, bueno, aquí neste libro pois traballa un poquinho o movimento, pero dixen eu, mira, non me convence, eu quero un libro completo con 20 movimentos diferentes e un simple fío narrativo que nos vai conducindo a través deses movimentos. Así que fixeno eu, dixen, mira, xa que non o hai, pois fago. E logo, a partir de aí, pois xa me animei, xa os ambientei na nosa zona, que de feito toda a miña obra está ambientada na zona de Carnota, de Costa da Morte, Cee, Fisterra. O segundo libro, de feito, o de Saltarín, titúlase Boa Saltarín ata a fin da terra, que está ambientado en Fisterra, no Faro e todo por aí. Porque, bueno, todos os meus libros infantís, juveniles ou para adultos, son lugares reais que eu coñezo ben dende o berce, que son parte de min, dos que me declaro profundamente enamorada. Como dicía, Carnota, Costa da Morte, pero bueno, son obras de ficción, aínda que, como digo, non os infantís, pero si os de adultos beben dunha realidade que moita xente vive en silencio, como o tema da voz silenciada e de Alicia no labirinto das sombras. Sí, pero bueno, de aí xorde a miña o feito de que empecé a publicar estes libros infantiles. Pero bueno, as novelas realmente xa as tiña escritas dende hai moitísimo tempo, que pasa que non me animara a publicar nada, empezara pois a facer unha recopilación de palabras propias de Quilmas, que é unha aldea que está en Carnota, a aldea dos meus avós maternos, cos que me criei ata que fun para Estados Unidos cos meus pais, e logo vivimos en Estados Unidos ali xuntos. Pero eu fixen un recopilatorio de palabras que son propios desa zona e que están morrendo, que están en vías de extinción, porque as novas xeracións de hoxe xa non utilizan un montón desas expresións. Eu dixen, pois eu quero guardar de alguna maneira este tesouro lingüístico que está esmorecendo, que está desaparecendo. E fixen simplemente un recopilatorio. Despois estudieinos desde un punto de vista filolóxico xa, pois os fenómenos lingüísticos que afectaban esas palabras, a metátese, así, etcétera. Bueno, e ali quedou nun caixón guardado ata que veu a pandemia, estivemos confinados, todos fixemos limpeza, me parece que todos, de caixóns, eu atopei ese traballo que levaba feito xa uns anos, coa axuda dos meus avós, dos meus veciños, etcétera. E dixen, ai, que bonito, pero mira estas palabras, e logo non podía eu facer, non sei, un conto, unha novela, pero utilizando estas palabras, polo menos nos diálogos, aínda que non fose na narración en sí, pero sí nos diálogos. E aí xurdiu a primeira novela, que foi o Conto de Quilmas, onde utilizo esas palabras que están en vías de extinción, e de feito algunhas delas xa diría eu que prácticamente desaparecidas, porque xa non se utilizan, é unha pena, van morrendo esas persoas maiores e van morrendo esas palabras, eses tesouros que bueno, é unha pena. E aí xurdiu pois a miña necesidade de escribir esa primeira novela. E bueno, a partir de aí pois temas sociais, recuperar tamén a nosa historia máis cercana, o de Salto Castrelo, etcétera. Eu pregúntome como faz para facerlle entender aos nenos as leyendas e as historias do Monte do Pindo? Os nenos pequenos teño un libro de Saltarín que se chama Compasos de xigante, Saltarín no Monte do Pindo. Entón aí pois falo das distintas lendas, porque é un monte que é unha maravilla, pero ten unha riqueza
histórica, xeolóxica, desde todos os puntos de vista, de lendas, un montón de lendas en torno ás pedras, porque hai pedras que teñen formas antropomorfas, formas de persoas, hai unha que lle chaman o xigante da mina, ou o xigante do chan da mina, que ten unha forma dunha persoa. De feito, é unha anécdota moi graciosa, porque cando se empezou co Google Maps, cos mapas destes de, bueno, para ubicación, con GPS de xeral, pois pixelaron, porque este robot informático identificou o xigante da mina como unha persoa, porque ten unha cabeza, unha pedra que está arriba, que parece unha cabeza, e a parte de abaixo que parece un corpo. Identificouno como unha persoa e pixeloulle a cara. É que é graciosísimo, porque este robot informático o identificou cunha forma humana e pixelou a cara. Por iso que digo, teñen formas de persoas, e en torno a elas pois fixéronse lendas que é unha riqueza que temos nós tamén, pois nesta pedra, pois mira, é a pedra da fertilidade, as parellas que non poden ter descendencia, pois teñen que deitarse aí e logo teñen fillos, ou igual que unha que hai en Fisterra que lle chaman a Cama do Santo, sí. Pois tamén no Monte do Pindo hai outra. Un montón destas historias pois puxenas con debuxos para os nenos, e bueno, a verdade que lles gusta bastante. Teño unha fan ali no Pindo que sempre me di, mima, que este libro é unha maravilla, cando presto xa lles digo, devólveme intacto, porque esta é unha maravilla de libro. Bueno, claro, porque son cousas nosas, non? Claro. Mais que nos tocan moi de cerca. Volvemos ao libro A Voz Silenciada. Que pretendías? É unha acusación ao machismo, unha demanda feminista, unha reivindicación de xénero? Que é? Non, a ver, con este libro, igual que co de Alicia no labirinto das sombras, en relación ao acoso escolar, o que pretendo é dar voz, nunca mellor dito, a voz silenciada, a problemas que son cousa, como dicía antes, de toda a sociedade. Como antes mencionei, non ofrezo ningunha solución a nada, porque é moi complicado, senón que simplemente pretendo abrir espazos de reflexión, sensibilizar e dar visibilidade a estes problemas demasiado frecuentes, por desgracia. Eu teño aquí uns recortes da prensa da Voz de Galicia, que veño facendo estes recortes desde que empezou o curso, porque o noso cole está con este da prensa escuela. Eu recibo como profe exemplares da Voz de Galicia para os meus alumnos cada mércores polo programa Prensa Escuela, e imos recortando artigos que nos interesan, non? E leuvos, se mo permitides, algúns titulares deste ano, simplemente deste ano. Pois aquí di, do mércores 15 de xaneiro do 2025, 14 años de cárcel por agredir sexualmente e maltratar a súa mujer. Vale, outro. O mesmo día, miércoles 15 de enero de 2025, o mesmo día, condenado en Vigo a 20 meses de cárcel por ahogar a la perra propiedad de su novia. Que horrible. Outro exemplo. Outro, detenido por asesinar a súa mujer en presencia de su hija mientras conducía un coche en Palma. Outro, confirmados los 16 años de cárcel por violar, acuchillar y rociar con insecticida a su pareja. Logo, outro, en Málaga, prisión provisional para el detenido por asesinar a su mujer en Benalmádena. Benalmádena, sí. Perdón. Outro, el expresidente Alberto Fernández, que me parece que é de Argentino, sí, procesado por violencia machista. Tamén pon aquí, o 19 de febreiro deste ano, tamén procesado por violencia machista. Prisión para un carballés de 33 años por agredir a su expareja con una herramienta del coche. Outra, rescatan a una mujer y a sus 2 hijas que llevaban 20 días retenidas contra su voluntad por su pareja, a su parella. Outra aquí, el juez manda a prisión al detenido por el crimen machista de Moaña, etcétera. Bueno, tamén hai algún caso á inversa, casos que tamén recollín e tamén me pareceu curioso, porque dicía detenida unha mujer por retener e agredir sexualmente a un hombre en Coria del Río. A ver, que
non hai o caso a inversa tamén se pode dar, sobre todo a nivel psicolóxico máis que físico, pero bueno, por desgracia é moito máis frecuente a violencia de xénero. Sí, Guadalupe, escribe Benedetti que falar con un mismo, escribir é falar con un mismo e confesarse co lector. Que esperas de agora en máis? É dicir, cal é o próximo paso na túa forma de escribir? A ver, na miña forma de escribir, eu agora mesmo estou con poemas. Eu de verdade que o meu é a narrativa, pero eu dixen, por que non podo escribir tamén poesía? É como un reto persoal que teño eu de dicir, voume adentrar neste mundo a ver que tal. Entón, agora mesmo estou inmersa nese mundo da poesía, que non sei que tal sairá, pero bueno, eu estou intentando porque me chamaba moito a atención e que me encanta a poesía. Supoñemos que vai salir ben, sí, o que pasa, claro. Guadalupe, que che parece? Na poesía tamén se denuncian, sí, perdón. Claro. Que che parece o noso traballo aquí dende América? Pareceme estupendo, un labor que está desfacendo que é maravilloso, porque ali tedes unha comunidade de galegos moi importante, eu diría, se non a máis, pois das máis importantes de todo o mundo. En Uruguai, e dende hai moitísimos anos, todos temos familiares en Montevideo ou que estiveron ali, ou en Buenos Aires, en Argentina tamén eu teño familiares que estiveron e que están ali, os seus descendentes a día de hoxe en Argentina, e pareceme moi moi importante pois intentar preservar a cultura que falaba eu antes, intentar conservar eses tesouros que temos, a nosa cultura, a nosa fala, as nosas tradicións, a nosa música, as nosas palabras, todo iso, a nosa forma de sentir, a nosa forma de ser. Paréceme importantísimo e precioso ese labor que está desfacendo. Un aplauso de parte de todos nós para os irmáns que temos alá en Sudamérica, en outras partes do mundo. De verdade que sí, moitísimas gracias no meu nome polo labor tan maravilloso que está desfacendo. Guadalupe Vázquez Formoso, escritora, unha maestra galega, licenciada en Filoloxía Inglesa, autora deste libro precioso que tal vez algún día aparecerá por aquí, por América, A Voz Silenciada. Esperamos que en calquer momento teñamos unha nova conversa con outro libro, con outro tema e sobre todo con ese libriño de poesías que promete, porque sabemos que escribes moi ben. Un biquiño grande e gracias por atendernos desde tan lonxe, Quería dicir, se me permitides nada, medio segundo, que A Voz Silenciada de Editorial Todos os Outros, porque antes mencionei a editorial de Alicia no Laberinto das Sombras, que é editorial Belagua, pero A Voz Silenciada de Editorial Todos os Outros, que está apoiada por Política Lingüística da Xunta de Galicia, está disponible xa na páxina web de Todos os Outros, que se pode pedir con envíos en custos de transporte, sen ningún tipo de custos. Está tamén en librerías de toda Galicia, pero tamén se pode pedir desde América ou donde sexa, e sen custos de transporte. Bueno, moitísimas gracias, de verdade, de corazón, un honor para min recibir esta entrevista, nada, de corazón, un bico enorme. Gracias, Guadalupe, por atendernos a estas horas da tarde, que seguramente xa estarás por sentarte a comer, ¿no? Sí, dentro de pouco. Sí. Bueno, moitísimas gracias, Feliz Guadalupe. día. Para ti va este tema musical que debes conocer moito, Cantigo do Neno na Tenda. Oh, sí, qué bonito, gracias. Bos Aires ten unha gaita sobre do río da Prata que a toca o vento do norde, coa súa gris boca mollada que a toca o vento do norde, coa súa gris boca mollada. Triste Ramón de Sismundi, aló na rúa Esmeralda, vasoira que te vasoira, polvo de estantes e caixas, vasoira que te vasoira,
polvo de estantes e caixas. Ao longo das rúas infindas os galegos paseaban, soñando un vale imposible na verde riba da pampa, soñando un vale imposible na verde riba da pampa. Triste Ramón de Sismundi sinteu a muñeira da auga mentras sete bois da lúa pacían na súa lembranza, mentras sete bois da lúa pacían na súa lembranza. Foise pra beira do río, beira do río da Prata, sauces e cabalos muos creban o vidro das aguas. Non atopou o xemido melancónico da gaita, non viu inmenso gaiteiro coa boca frólida dalas. Triste Ramón de Sismundi, beira do río da Prata, viu na tarde amortecida vermello muro de lama, viu na tarde amortecida vermello muro de lama. Bueno, vamos agora cas novas, despois desta canción tan bonita que canta Cristina Fernández, verdad? Vamos ás novas que nos chegan dende Galicia. Empezamos por esta. A Xunta de Galicia anuncia vindeiras publicacións ao redor da figura de Castelao. No marco da conmemoración do 75 aniversario do falecemento de Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, a Xunta de Galicia vende a anunciar a publicación de algunhas das súas obras para contribuir á divulgación da figura e da obra do político, escritor e artista. Así, o goberno galego apoiará a publicación por vez primeira na historia de dúas edicións da emblemática obra teatral Os vellos non deben de enamorarse. O goberno autonómico fará en colaboración coa Deputación de Pontevedra, a Fundación Castelao e Galaxia. Precisamente con esta editorial, que tamén está a celebrar os seus 75 anos de existencia, levará a cabo a publicación da correspondencia inédita do escritor de Rianxo. Ademais, o goberno galego apoiará a edición dos discursos institucionais de Castelao, da man da Fundación Castelao, e tamén levará a cabo a digitalización da documentación sobre o Estatuto de 1936, en colaboración co Instituto Padre Sarmiento. Bueno, chegan novas sobre o Día das Letras Galegas, que estamos moi cerquiña, non? Lela Edicións presenta a súa publicación polo Día das Letras. Co título Cantareiras, a poesía popular no Día das Letras 2025, Lela Edicións presentou a publicación coa que se suma as homenaxes deste 17 de maio. A publicación, con ilustracións de Tania Solla e texto do colectivo Polo Correo do Vento, repasa o traballo de Doroté Schubart na elaboración do cancioneiro popular galego. Ademais de homenaxear o traballo da etnomusicóloga, o volume explica tamén o labor das cantareiras e a súa importancia como transmisoras deste patrimonio inmaterial. Os premios da crítica estatal recoñecen a Manol Rivas e a Daniel Salgado. A Asociación Española de Críticos Literarios deu a coñecer os premios ás mellores obras publicadas no último ano. Dentro destes, otorgoulle o galardón a mellor obra de narrativa en lingua galega a novela Tras do ceo, de Manuel Rivas. Candaela, o poemario Poemas realistas, escrito por Daniel Salgado, foi escolleito como mellor obra de poesía de 2024. Ustedes saben que xa falamos moitas veces dos murais de Lubrís Freire, verdad? Pois agora o Parlamento pide á Xunta unha mesa de diálogo precisamente por esos murais.
O Parlamento galego demandou, co apoio unánime dos grupos, que a Xunta impulse unha mesa de diálogo con outras administracións para comprar o baixo da Rúa Olmos, na Coruña, onde se atopan os murais de Urbano Lugrís, co fin de preservarlos in situ. A iniciativa ten como obxectivo a compra dos baixos da edificación para protexer e conservar a obra no mesmo sitio, coa fin de garantir a súa identidade. Marc Anthony actuará o 13 de xullo na Coruña. Que ben. Marc Anthony actuará no Peirao da Coruña para unhas 15.000 persoas. O artista presentará nesa cidade a súa xira mundial en vivo, coa que celebra máis de 3 décadas de éxitos. Na súa anterior visita á cidade herculina, en 2016, esgotou as entradas en só 48 horas e no ano 2022, no Monte do Gozo, 16.000 persoas asistiron á súa xira. Que bárbaro, non? Vamos a escoitar o grupo Treixadura.
Bueno, que pasa pola colectividade, Francis? Segue aberta a convocatoria para o programa Conecta co Voluntariado, que está dirixido a rapaces de 21 a 30 anos e ten 40 prazas para mozos residentes no estranxeiro. O prazo para a inscripción é ata o día 26 de maio. Por máis información, dirixirse á delegación da Xunta de Galicia en Montevideo na rúa Maldonado 1045, esquina Río Negro, de 9 a 16 horas. Que ben, moi ben. Bueno, agora o patronato, contame. Bom, a primeira cousa que teño que contarche é que o próximo sábado, o sábado vindeiro, día 10 ás 4 da tarde, teremos bingo e chocolate no noso salón principal. Pero, ademais do bingo, do chocolate, dos bocadiños salgados e doces, da xuntanza de amigos, porque é verdadeiramente un encontro de fraternidade, teremos algún contiño por parte do obradoiro de contacontos da nosa institución a cargo de Susana de León. E adiantamos que a mesma Susana contará un contiño. Así pois que un motivo máis para asistir ao chocolate e ao bingo. Bueno, a ver, despois temos que o 19 de maio, luns 19 de maio, a 7 da tarde, celebraremos o Día das Letras Galegas. Caeu un sábado, por eso temos que facelo o luns seguinte. Terá a participación do grupo dirixido por Lorena Beco, o que toda unha garantía de que vai ser verdadeiramente unha conmemoración de cantareiras, porque ali estarán cantareiras, pandereteiras, cuncheiras, bailadoras. Luns 19 de maio ás 7 da tarde. E despois, xa na fin de mes, o día xoves 29 e venres 30 de maio, teremos o grupo de teatro en galego dirixido por Ana Lorenzo, que presentará a obra A lenda de Xoán Bonhome, unha obriña curta e moi entretenida. Reservade o voso lugar porque as entradas para o teatro se esgotan rapidamente. Dime outra vez as fechas, a ver. As fechas son o vindeiro sábado 10, bingo e chocolate, ás 4 da tarde. Reservade tamén o lugar porque o bingo tamén esgótase rapidamente. Claro. O 19 de maio, luns 19 de maio ás 7 da tarde, celebración do Día das Letras Galegas. Recordamos que o Día das Letras Galegas é o 17, pero ser sábado facémolo o luns 19, ¿no? Luns 19. Coa participación do grupo de Lorena Beco. E despois, o día 30, xoves, o venres 30, xoves 29 e venres 30 de maio, o grupo de teatro, a 7 da tarde tamén, o grupo de teatro en galego estreará a obriña A lenda de Xoán Bonhome. Reservade tamén o lugar porque esgótanse rapidamente. Vamos a escoitar unha foliada de Cerdedo. Hey!
Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. Hola, desde Cucha te queremos invitar a que formes parte de nuestra comunidad en YouTube. Cucha TV es nuestro canal de comunicación que te hará conocer de primera mano todas las novedades de tu compañía amiga. Suscríbete y hacé como miles de uruguayos que ya integran la gran familia de Cucha TV. Cucha, siempre iremos contigo. Amigos, cúmplese este mes de maio 104 anos do pasamento de doña Emilia Pardo Bazán, unha muller galega, unha escritora gallega que cultivou varias disciplinas. Traductora, foi editora, catedrática, crítica literaria, conferenciante, xornalista, eu que sei cantas cousas máis. Vamos basear este curruncho de hoxe no xornal digital 15.000. Lembraremoslo amosando algunhas particularidades pouco coñecidas da súa obra, como por exemplo esta. A súa primeira novela escribiuna con 13 anos. Emilia Pardo Bazán escribiu a súa primeira novela a temperá idade de 13 anos. Titulouse Afeccións perigosas e non foi publicada ao completo ata o ano 2012. Antes, no ano 1866, publicouse pero por entregas. Nela trata o tema dos dereitos da muller e o papel da literatura na moral. Pero mireden que outras cousas máis. Escribiu unha novela de xénero policial. No ano 2021, ano do centenario do falecemento da escritora, saiu á luz un dos seus textos inéditos. Trátase da novela policial Selva, de 170 páxinas, que o catedrático e escritor José María Paz Gago reconstruiu, editou e integrou no libro Os misterios de Selva. Esta obra, dun xénero pouco nada habitual en Pardo Bazán, foi un éxito tremendo de vendas. En menos de 3 meses chegou á súa terceira edición. Este escrito inédito, feito en máquina de escribir, estaba oculto entre os documentos que gardaba a autora. Descubriuse en xaneiro de 1971, cando a súa filla doou a casa familiar á Real Academia Galega. Estaba nunhas maletas, xunto con outros manuscritos en moi mal estado, cheo de raias, borróns, páxinas en orde e anotacións feitas a man. Pero a que non sabían que doña Emilia Pardo Bazán era unha experta en modas. Hércules Edicións publicou no ano 2021 o ensaio Emilia Pardo Bazán e a moda, cuxa autora é a investigadora en Historia e Historia da Arte Branca Rodríguez Garabatos. Ela analiza alí a obra de Pardo Bazán e mostra o seu interese polo mundo da moda e demostra que a escritora era toda unha experta nesa materia. Pardo Bazán coñecía o sistema de moda, pois exhibe nos seus relatos e na súa correspondencia privada unha grande erudición sobre o funcionamento industrial, artesanal, económico e comercial do mundo fashion. A moda non é algo arbitrario, por iso merece considerarse como unha importante manifestación social e artística, sinalou no seu día Pardo Bazán. Pero ademais, encantáballe comer, era unha experta en gastronomía. Pardo Bazán foi pioneira en reivindicar o valor cultural da gastronomía española e galega. Escribiu en 1905 o prólogo da cociña práctica do seu amigo Manel Puga e Parga, máis coñecido polo sobrenome de Picadillo, e, posteriormente, publicou ela 2 libros sobre cociña, A cociña española antiga, en 1913, e A cociña española moderna, en 1914, ademais de ter escrito múltiples artigos sobre gastronomía. E miren se tiña personalidade, abandonou o seu home cando lle pediu que deixase de escribir.
Emilia Pardo Bazán casou en 1868 con José Quiroga e con el tivo 3 fillos e foise vivir a Madrid. En 1883 publicou A Cuestión Palpitante, libro que xerou unha gran polémica e escándalo. Tanto foi así que o seu marido pediulle que deixase de escribir. Ela negouse rotundamente, foise a vivir a Italia e xa non volveu máis a convivir con el. Escolleu a literatura. Pero viviu un tórrido romance con don Benito Pérez Galdós. A escritora coruñesa viviu un tórrido romance co tamén soado literato Benito Pérez Galdós. Tanto foi así que a súa correspondencia durante os anos que foron amantes fíxose viral nestes últimos anos. Gran parte da súa historia amorosa desenvolveuse no Paso de Meirás, aínda que ambos tamén viaxaron xuntos por toda Europa. Ela chamáballe cariñosamente Miquiño meu ou Pánfilo do meu corazón. Pero que non sabían tampouco que foi traficante de armas. Segundo relata Lorenzo Gallardo no libro Iso non estaba no meu libro de historia da literatura, dona Emilia foi traficante de armas para os carlistas. Carlos María de Borbón, ao decatarse de que a escritora era afín á súa causa, pediulle que comprase 30.000 fusís en Londres. Ela aceptou e o seu estatus social propiciou que ninguén sospeitase nada. Pese ao escándalo, cando a noticia trascendeu, a escritora nunca foi acusada de traizón. Dona Emilia diría anos máis tarde que foron febres políticas que me quentaron a cabeza cando tiña poucos anos. Pois claro que sí, pero tamén non sabían que foi a primeira muller catedrática nas universidades españolas, primeiro no Ateneo de Madrid e a primeira correspondente no estranxeiro. Os seus ideais feministas traducíanse nunha frase que lle dixo o seu pai: non pode haber dúas morais para dous sexos. A escritora foi a primeira muller en conseguir unha cátedra na Universidade Española. Foi en 1916, 5 anos antes da súa morte, na Universidade Central, actual Universidade Complutense. Foi exactamente catedrática de linguas e literaturas neolatinas polo nomeamento directo do Ministerio de Educación. Pardo Bazán xa fora citada pola Real Academia da Lingua en 1891, pero non obtivo o nomeamento. Pois isto foi todo sobre doña Emilia Pardo Bazán, ao cumplirse este mes de maio precisamente 104 anos do seu falecemento. Por lingua de escravos esqueceran os patrios acentos. Bueno, amigos, o tempo acabousenos, foi todo por hoxe. Volveremos o domingo ás 9 da mañán aquí en CX12 Radio Oriental, no noso programa Sempre, sempre en Galicia. Hasta o domingo. Ata o domingo. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas. Saúde e terra.